A historia da lingua e da cultura galega se están marcadas positivamente pola aparición das Irmandades da Fala que estiveron activas entre 1916 e 1931. Ninguén pon en dúbida en Galicia que a súa emerxencia, o seu ideario e a intensa actividade política e cultural que desenvolveron supuxeron un punto de inflexión na historia da reivindicación da identidade de Galicia, nin tampouco que de algún xeito o seu eco percorreu todo o século XX ata a actualidade. É un feito que toda Galicia conmemorou este centenario. O Consello da Cultura Galega programou xornadas de estudo e debate distribuídas en 3 anos consecutivos, de 2016 a 2018, que tomaron forma dun congreso internacional en 3 etapas con perfis complementarios. No ano 2016, cando se cumprían os 100 anos da fundación da primeira organización nacionalista galega, colocamos as Irmandades da Fala no contexto europeo, no que se estaban a dar outros movementos de reivindicación nacional e identitaria semellantes que tiveron millor ou peor fortuna. As nacionalidades da Europa entre guerras, de imperios e nacións, é o título desa primeira fase que foi coordinada por Xosé Manuel Núñez Seixas, catedrático de Historia Contemporánea da Universidade de Santiago e hoxe vicepresidente do Consello da Cultura Galega. En 2017 situamos as Irmandades no contexto ibérico, dedicando unha atención preferente á emerxencia de movementos deste tipo en Cataluña, Euskadi e en Galicia, acompañadas de unha exploración da posición que adotaron relevantes intelectuais españois e portugueses. Foi coordinado esta parte do congreso titulada Cultura e Política na España de entreguerras, como digo, foi coordinada por Ramón Maiz, catedrático de Ciencias Políticas da Universidade de Santiago, que na altura coordinaba a sección de pensamento do Consello da Cultura Galega. E en 2018 estudouse a repercusión do movemento das Irmandades da Fala no contexto americano, sobre todo en Cuba, na Argentina e en Uruguai, mas non só. Nacionalismo galego e diáspora 1916-1936 foi o título desta terceira parte, que foi coordinada por Ramón Villares e Xosé Manuel Núñez Seixas, ambos catedráticos de Historia Contemporánea da Universidade de Santiago, e na altura Ramón Villares acababa de deixar o cargo de presidente do Consello da Cultura Galega. Seguindo a práctica habitual desta institución, todos os relatorios están accesibles en vídeo na página institucional en acceso libre e calquera pode consultalos en calquera momento. Mas estes traballos foron solicitados a unha ampla nómina de autores para crear un corpus de estudos e traballos de revisión do labor das Irmandades da Fala e da súa trascendencia que quixemos que quedase como monumento, testemunho da conmemoración da efeméride e co concurso inestimable que moito agradecemos dos 3 coordinadores que actuaron como editores. Este saber acumulado durante as 3 sesións do Congreso Internacional viron a luz en forma de 2 publicacións que hoxe presentamos publicamente. Unha primeira editada pola prestixiosa editorial Bril, que acolle os traballos que situaron o movemento das Irmandades da Fala no contexto internacional europeo, editado por Xosé Manuel Núñez Seixas, e un segundo que recolle o conxunto dos traballos presentados nas 3, con unha pequena selección
realizada que presentamos neste momento coordinada por Ramón Villares, Xosé Núñez Seixas e Ramón Maiz e que falarán a continuación. Lamentablemente, na situación actual, Ramón Maiz non nos pode acompañar presencialmente para facer a presentación, pero estarán connosco os outros dous editores aos que lle dou a palabra. Ben, bo día a todas e a todos. É un prazer no nome do Consello de Cultura Galega e do conxunto dos editores destes dous libros sobre as Irmandades da Fala e que antes foron coordenadores da serie de congresos que entre o 2016 e o 2018 conmemoraron o centenario da fundación das Irmandades da Fala dentro no Consello de Cultura Galega. Ramón Villares, Ramón Maiz e eu mesmo, presentarlles o primeiro dos volumes, dos dous volumes dos que hoxe imos falar. Trátase dun volume editado en inglés pola editorial Brill de Leiden, nos Países Baixos, e Boston. Aquí teñen a súa capa, que se chama The First World War and the Nationality Question in Europe, Global Impact and Local Dynamics, a Primeira Guerra Mundial, a cuestión das nacionalidades en Europa, impacto global e dinámicas locais. Recolle boa parte dos relatorios que foron presentados o primeiro dos tres congresos, celebrado a comezos de outubro de 2016 na sede do Consello de Cultura Galega. En el pretendíase unha contextualización europea, mundial, se quere global, do momento en que as irmandades naceron, un momento moi determinado pola eclosión da cuestión das nacionalidades na Europa, no decurso da Primeira Guerra Mundial, o uso da cuestión das nacionalidades por ambos os dous contendentes como arma de guerra, os desenvolvementos teóricos en parte moi imbricados co uso propagandístico da cuestión das nacionalidades que tiveron lugar en varios países de Europa e tamén nos Estados Unidos alrededor de conceitos como autogoberno, autodeterminación e principio das nacionalidades, a emerxencia do wilsonismo, é dicir, a irrupción do pensamento do presidente norteamericano Woodrow Wilson e a súa formulación dun conceito novo de autodeterminación que axiña foi interpretado como autodeterminación nacional, é dicir, como a fusión do principio do consentimento dos gobernados, do conceito de autodeterminación que viña sobre todo a tradición liberal anglosaxona, como aprofundamento da democracia, como dereito dos cidadáns e da cidadanía en xeral a elixir e controlar de maneira permanente os seus gobernos, e a tradición en parte xermánica, en parte tamén francesa, do principio das nacionalidades, é dicir, a idea de que unha nación debe corresponder a un Estado ou unha forma de goberno acorde co desexo dos seus habitantes. Neste congreso pasouse revista, por tanto, por autores tanto galegos como europeus en xeral, o que foron os factores condicionantes do surgimento das irmandades. Desta maneira, contase con a primeira intervención a cargo do profesor Joop Lersen, da Universidade de Ámsterdam, sobre as patróns transnacionais de difusión da movilización política nacionalista, un artigo da miña parte sobre o impacto transnacional da Grande Guerra nos movimentos nacionalistas europeus da Europa Occidental. O profesor Malte Rolf, hoxe na Universidade de Oldenburg, no norte da Alemanha, especialista en historia de Rusia e da Unión Soviética, fala do desenvolvemento da cuestión nacional e do principio de autodeterminación na emerxente Unión Soviética, dende a súa formulación pelos bolcheviques aos seus posteriores cambios e aplicacións teóricas. Unha contribución de cariz teórico sobre o federalismo nos estados multinacionais, a partir da teoría do socialdemócrata austríaco Otto Bauer, por parte de Ramón Maiz, o historiador húngaro Bensvári, da Central European University, por a contra, trata do que foi a evolución dos conceitos de nación e de autogoberno no nacionalismo checo, Tomás Masaryk, e tamén no federalismo húngaro, Oskar Jási
durante a Primeira Guerra Mundial e a inmediata posguerra. Nunha segunda parte tratamos o que chamamos dinámicas, se se quere, locais, ou dinámicas que van dende o impacto en varios micronacionalismos ou emerxentes nacionalismos en Europa Occidental da Primeira Guerra Mundial, a carrego da historiadora italiana Francesca Tedeschi, unha interpretación do xurdimento das Irmandades da Fala precisamente dentro deses ecos europeus, dentro dese contexto europeu, por parte de Ramón Villares, e igualmente unha contextualización dos debates lingüísticos do tempo das Irmandades da Fala, en que lugar ocuparon as súas propostas de dignificación e normalización do idioma galego no que era o panorama de gloto político ou das políticas lingüísticas e propostas en materia de linguas minoritarias de Europa do seu tempo, a cargo do lingüista alemán ben coñecido polo demais en Galicia polos seus traballos sobre o galego, Johannes Cavate, coxe na Universidade de Zurich. Nunha terceira parte trátase máis ben do legado da Primeira Guerra Mundial, do legado da cuestión das nacionalidades, no que foi a Europa posterior a 1918, Europa posterior á Conferencia de Versalles, comezando pola maneira en que as historias nacionais en Europa pasaron a escribirse despois da Primeira Guerra Mundial, a carrego de Stefan Weger, un grande especialista no estudo da historiografía nacional e nacionalista na Europa do século XIX e XX, e profesor na Universidade do Ruhr, en Bochum. Stefan Digow, historiador suizo, pola súa banda, trata sobre o debate transnacional alrededor do sistema de protección de minorías, como, digamos, hai un vencello, un claro elo entre as discusións alrededor do principio das nacionalidades durante a Primeira Guerra Mundial, o que despois foi o principio de protección de minorías, e finalmente unha interpretación sobre as relacións entre cuestión nacional, democracia e movimentos agrarios na Europa toda neste período por parte dos profesores tamén da USC, Lourenço Fernández Prieto e Miguel Cabo Villaverde. Obviamente non se trata ou non pretende ser este libro un repaso sistemático, enciclopédico a todas as cuestións nacionais de Europa no tempo das Irmandades, pero si entendemos que este volume contribúe a situar as Irmandades no seu contexto xeral, tamén cumprindo un pouco o desexo das propias Irmandades, que era seren avanzada das correntes europeas do seu tempo en Galicia e o seu propósito de redefinir o lugar, o estatus político de Galicia dentro do vocabulario que naquela altura exemplificaba os destinos dunha comunidade que se entendía a sí mesma como nación, ou das minorías que entendían que Galicia, para sumarse á carreira do progreso, debía ser unha nacionalidade. Ben, este volume, despois de pasar polos diversos controles de calidade que establece Editorial Brill, viu a luz finalmente en novembro de 2020. Pensamos que, ademais, unha homenaxe ás propias Irmandades era o feito de escoller para a súa capa unha foto relativamente pouco coñecida das Irmandades, como esta foto de 1918 de Irmandade da Fala de Betanzos, do grupo teatral da Irmandade da Fala de Betanzos, nunha composición moi profesional, como poden ver, que é triangular, na que, de algún xeito, vemos unha perfecta ecuación entre tradición e modernidade, ¿no? Entre homes vestidos ou persoas vestidas de maneira contemporánea, outros que recrean, digamos, a tradición rural, diferentes xeracións, diferentes xéneros, ¿no? Ao fondo, pois, a coñecida bandeira das Irmandades da Fala, bandeira galega das Irmandades da Fala de Betanzos. Aproveito máis unha vez para agradecer ao Arquivo Municipal de Betanzos que nos cedese esta maravillosa imaxe. Ben, este volume, por tanto, foi un dos froitos desta xeira de congresos nos que pretendíamos poñer as Irmandades, digamos, no seu tempo. Non era o noso propósito aprofundar máis na historia interna das Irmandades, ni tampouco as súas relacións dentro da sociedade galega, porque entendíamos tamén que había outras iniciativas que cumprían perfectamente este apartado, senón que cumprindo nisto, o que entendemos debe ser o labor do Consello da Cultura Galega e o propio desexo expresado polas Irmandades da Fala, polos fundadores das Irmandades da Fala, pues, facer de Galicia unha célula de universalidade. Mais nada. Ben,
Depois desta presentación que xeral, anda que proscrita o tomo o volumen que editou Brill, vou facer unha breve presentación do volume completo enchido que en lingua galega sai agora nunha colección do Consello da Cultura Galega, a colección Actas, que se titula As Irmandades da Fala no seu tempo, perspectivas cruzadas, na que os que fomos máis responsables daqueles 3 congresos, xa mencionados, é dicir, o profesor Núñez Seixas, o profesor Ramón Maiz e eu mesmo, nos ocupamos dunha forma ou doutra da organización daquela serie de congresos que creo que finalmente, ainda que con algo de tempo, con algo de retraso neste caso, poden sair a lume agora. Este volume do Consello é parecido e é distinto do anterior, non só na lingua, sino tamén na súa concepción, porque recolle textos que non son diferentes casi todos, e recolle tamén algunhas miradas distintas. Dentro destas perspectivas cruzadas, dáse máis importancia á perspectiva ibérica e, sobre todo, á perspectiva iberoamericana, da América Latina. En cambio, o primeiro, como acabamos de ver, é unha perspectiva basicamente europea. E dentro da europea, Galicia e España e Portugal están en Europa, pero chamando por europeo que é casi o centro europea naquela altura. Este era un dos obxectivos deste plan de facer 3 encontros sucesivos no que investigadores galegos e investigadores non galegos procedentes de universidades moi distintas, non só das europeas das que xa acaba de mencionar o profesor Núñez Seixas, sino tamén nalgún caso de americanas. Teño que citar a dous profesores que estuveron presentes, pero que por razóns distintas non poden salir os seus textos, que son o de Fernando Devoto da Universidade de Buenos Aires e a de Sergio Micheli da Universidade de São Paulo, e Antonio Feixó, que sin ser da América é da Universidade de Lisboa, pero que tamén estivo presente nun dos seus congresos e que infelizmente non poden estar aquí, representados cos seus textos. O que aquí se recolle neste volumen é, por tanto, unha escolma de textos moi reducida do primeiro congreso, que é aquel que xa está en gran parte publicado na editorial Brill. Aquí se incorpora os textos de Job Lersen, de Xosé Manuel Núñez, de Johannes Cabatec e eu mesmo, sobre distintos aspectos do rexurdimento cultural, do pensamento sobre as nacionalidades, das irmandades da fala no marco europeo da lingua, e logo incorpóranse o máis importante dos textos que estuveron presentes, dos autores que estuveron presentes na Congreso de 2017 e 2018. No 2017, que tivo a gran parte unha dimensión ibérica, están os textos de Xusto Beramendi, un de Ramón Maiz sobre Robert Musil, un de Isabel Bourdiel sobre a Pardo Bazán e as súas relacións co regionalismo, e 2 textos máis comparados coas Irmandades da Fala, que serían os de Borges de Riquer, da perspectiva catalana, e de la Granja, desde a perspectiva vasca. Logo, na terceira parte, que é máis densa, podemos decir, deste volume, das Irmandades da Fala no seu tempo, perspectivas cruzadas, está casi todo o que se puido, o que se foi entregado no terceiro congreso de 2018, que son aqueles que se refiren sobre todo ao peso, influencia, relación entre o nacionalismo galego e a súa diáspora americana, podemos decir, con perspectivas tamén en grande parte locais. Por exemplo, a Argentina, que analiza moi demoradamente o propio Xosé Manuel Núñez Seixas. Tamén, desde outra perspectiva, analiza a Enrique Monteagudo, vendo como influye, muda e se transforma a lingua dos emigrantes, no Ronsel que abría unha investigadora alemana, Eva Hugenberg, sobre a lingua dos emigrantes. Logo, hai 2 textos sobre Cuba que me parecen que compaxinan e que se integran ben,
porque por unha parte se fala das Irmandades en Cuba e por outra parte do nacionalismo galego influído pola emigración cubana. Isto dá unha perspectiva cruzada, quizá máis lograda deste propio volumen nese sentido, non? E finalmente hai 3 textos que tamén son parcelados territorialmente, un dedicado ao Uruguai, que foi un lugar onde residiron e se desenvolveron algúns dos xornalistas e políticos que colaboraron moito no nacionalismo galego, entre eles Xulio Sigüenza, de Lisboa, que non é un traballo bastante sistemático de Carlos Pazos Justo, que actualmente é profesor na Universidade do Miño en Braga, que leva tempo recuperando algúns figuras de lisboanos, é dicir, daqueles emigrantes galegos que consiguen establecerse en Lisboa e ter un perfil moi propio. Neste caso, un deles foi Alfredo Pedro Guisado, formou parte da revista Orfeo, que comandou o que ten o principal nome dela Fernando Pessoa, tamén Mario Sá Carneiro, e o terceiro pé dese trípode sería Alfredo Pedro Guisado, de modo que era un inmigrante cuya familia procedía da zona de Mondariz, pero que realmente culturalmente, literalmente, se forxou en Lisboa, sin esquecer nunca o seu lugar de orixe. E, finalmente, un artigo bastante completo, como sempre moi ben informado, de Raúl Soutelo, sobre emigración, o galeguismo e o liderado dos emigrantes retornados de algúns proxectos existentes en Galicia. En conxunto, podemos decir que este libro, os dous, pero máis concretamente este, ten unha perspectiva, cumple a perspectiva que se propuña desde o principio, é dicir, dá unha dimensión euroamericana á explicación das Irmandades da Fala, sin desatender, ni moito menos, o que foi a evolución concreta das Irmandades, da súa constitución, dos seus manifestos, da súa organización, do seu programa e dos seus esforzos por internacionalizarse e conectar cos ecos europeos e americanos. E, por outra parte, é unha perspectiva cruzada, caleidoscópica, diferente, na que prima, creo que, unha perspectiva global e non doméstica, pero tamén unha vontade expresa de diálogo e de testar a posición das Irmandades co que estaba acontecendo na Europa e na América do seu tempo. Podría decir, personalmente, que despois destos lidos estos textos, podemos decir que as Irmandades da Fala e o nacionalismo galego, un xermen que daquela estaba aparecendo, que despois se consolidaría xa nos anos 20, especialmente co Partido Galeguista nos anos 30, soporta, eu creo que esta comparación, soporta este cotexo con outras perspectivas europeas e americanas. Isto dalle, creo que, unha dimensión moito máis global á nosa historia galega do que tiñemos de entrada. E isto é tamén un dos grandes, eu creo que, obxectivos daqueles 3 congresos de 2016, 2017 e 2018 sobre as Irmandades da Fala no seu tempo. E espero que lles guste o libro cando poden ler ben en pantalla ou ben en papel. Moi ben, moitas gracias.